Bueno, pois aquí estamos en Dubai, na Burj Khalifa, con altura máxima de 828 metros, que é a torre máis alta do mundo hasta ahora mismo. Nada, aquí as vistas que temos. Bueno, pois como vedes, eu prefiro estar na moa, na moa do Pindo, no Pedregal do Pindo, mirando para Fisterra o Atlántico, gústame máis que isto, pero bueno, a altura é impresionante, a torre tamén.